A sabedoría popular di que co tempo non podemos meternos. E precisamente as previsións meteorolóxicas levaron á suspensión da sexta foliada das artes que este sábado estaba prevista no Pazo de Sabadell. Boa parte das intervencións artísticas e literarias transcorrerá en espacios exteriores que as chuvias poderían estragar. Con este motivo, a foliada, un compendio de disciplinas culturais e artísticas que nos agardaba para esta fin de semana na aldea Chantadina, será posposta para o 14 de xullo. Non Mundo é o título deste proxecto creado e coordinado por María Xosé Domínguez e co-comisariado por Montse Rego e Ana Costas, responsables desta volta dunha cita na mesma liña a que nos ten acostumados o Pazo de Sabadell sempre por estas datas. A mostra expositiva contará este ano coa participación de creadores visuais e as intervencións do espazo cultural e patrimonial con propostas musicais e poéticas, así como performance. Son moitos os artistas implicados neste proxecto que poderemos ver inaugurado o 14 de xullo. Entre eles están Basilisa Fiestras, Mary Pais, Antón Sobral, Edu Baliña, Elena Villar Janeiro, Suso Rábade e Pablo Orza, ou Grupo Folk Punk Dereteiras.